Dende este luns, 15 mozos e mozas participan na Casa da Cultura de Ribadumia nunha nova edición do Obradoiro de Caixeiro Repoñedor que organiza a Mancomunidade do Salnés. Esta acción formativa, que forma parte do Programa Integrado de Emprego do organismo comarcal, vaise prolongar ata finais deste mes. Na súa inauguración, o presidente puxo en valor accións como esta no momento no que as empresas demandan cada vez persoal máis especializado e mellor cualificado. Hai unha demanda das cadenas de alimentación, dos distintos supermercados, e todo ten a súa pericia. A formación é moi importante. Cada día as empresas buscan máis a especialización, buscan máis a formación, porque cada día o consumidor tamén é máis exixente. Por lo tanto, a veces esas pericias pois son moi importantes e necesarias, de aí que a formación. Non? Esta acción formativa conta cunha parte teórica, pero sobre todo é moi práctica. O alumnado adquirirá distintas destrezas, dende organizar a tenda ou almacén ata cobros ou embolsado das compras. Inténtase facer o curso o máis práctico posible e participativo por parte dos alumnos. Manexase un TPV, terminal de punto de venta, con cartos, como poden ver aí, reais, fanse compras o máis reais posibles, embolsando, atendendo o cliente, incitando sobre todo os alumnos a unha gran atención e unhas grandes actitudes e aptitudes. Este obradoiro conta cunha alta taxa de empregabilidade do mesmo xeito que o resto de accións que se inclúen dentro do Programa Integrado de Emprego, que rolda o 86% de inserción laboral. En 13 programas integrados de emprego levamos insertados máis de 1.100 persoas que antes estaban desempregadas. Estamos falando un dato importantísimo, 1.100 contratos acadados nunha comarca que ten 110.000 habitantes, solo con un programa. Entón, xa digo, os datos son excelentes e iso pois é un reflexo da eficacia deste tipo de programas formativos. A Xunta aporta 220.000 euros ao Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés.